Este é o traballo dos alumnos de Igualdade que preside a entrada do IES Castro Alobre en Vilagarcía. A mostra baixo título San Valentín sí, pero menos, desmontando os mitos do amor romántico, pretende desmitificar o concepto de este tipo de amor. Bueno, pois eu creo que un dos máis claros é o da media laranxa. Creo que é un dos máis perxudiciais e que dos cales tamén temos un cartel. Tamén quero dicir que non só fomos nós neste proxecto, senón que tamén nos axudaron os de primeiro da ESO, que aínda que son un pouco máis pequenos, creo que débese inculcar desde moi pequenos este tipo de pensamentos, senón non poderíamos cambiar o que nós precisamos, que é a maneira de pensar da xente de hoxe en día. Detrás desta mostra atópase tanto alumnos de primeiro da ESO como de primeiro de bacharelato. Os alumnos destacan que San Valentín non é unha festividade que contempla a diversidade tanto en materia de parellas como de amor. Céntrase máis todo no consumismo en regalille isto por San Valentín que en o que verdadeiramente importa, que é amosarlle o amor a túa parella pois todos os días e non ter unha especie de relación tóxica e despois este día todos somos amigos, pero despois na casa pois aí ten moito en eso, no de que hai un día en concreto no que volcase todo o amor que tes a túa parella e despois os días son como un amigo máis ou unha amiga máis. Para estes vilagarciáns, os do futuro, a concepción do amor que se promove está cheo de ideas que fan que as relacións poidan rematar sendo malas.